Xa veremos en 2 semanas, que estará seguro. Ben, xa sabedes que estamos a buscar o mellor pendello de Galicia no noso concurso Jalpón Bonito e hoxe imos coñecer o primeiro candidato que ven da man do noso amigo, un crack, Manolo dos Contos. Compañeiros, estamos aquí no Concello de Boiro con Manolo dos Contos. Que tal, Manolo, como estamos? Hola, moi ben, por Dios, buenos días, buenos días. Porque hoxe imos entrar neste pendello que é dunha veciña de Manolo, pero non lo vai ensinar Manolo. Pode ser o pendello máis bonito. Bueno, bonito non será, pero grande é. Mirade por aquí, compañeiros. Carai, se é grande, Teño visto platós de televisión máis pequenos que este pendello. Compañeiros, no pendello de Manolo hai galiñas. Son boas estas Son galiñas. as poñedoras, chamalle poñedoras. Poñen sempre, E estas de aí? Esas son quicas sin rabo. Porque Ramón Ramírez se lo ha cortado. Non sei, dis que o raposo unha vez que se enganchou, depois naceron así. Tamén hai coellos. Algún teño tes pouco. Teño 6 ou 7. Pero se vexo un nada máis, Manolo. Hai máis ali! Hai patos. Estes Chamalle patos mudos. patos mudos. Si, non falan, nada máis que roncan. Roncan. Estes son os que roubache do parque municipal, aí de... Provenos unha vez hai moitos anos. Corta. Hai auga. Pero, Manolo, para que queres ti tantos bidóns de auga? Teño porque se está chovendo, ou eso teño que ir buscar a auga ao pozo. E por non andar a ir alá a buscarla e traela, pois traigo as botellas, botelle agua ás galiñas, botelle agua aos conexos. Hai unha pota nun camping gas. Manolo, pero para que queres unha pota nun camping É gas? para quentarlle a agua para esplumar os polos. Tamén ten un traxe de Terminator. Casi. Pero para que usas ti? É para cortar a erva. Para que a máquina, e logo, onde levo a máquina colgada? Outra cousa que ten no pendello é unha nasa. Teño outra máis por aí, teño dúas. Para que tens unha nasa? Encontrina, a ver se tiro aí nas pedras, e veme a mellor un camarón, ou dous, ou unha nécora. Atopáchela e gardáchela. Aí, encontrina no monte, sí. Unha aspiradora. Para que tens unha aspiradora? Para limpar o coche. Funciona. Sí, vas a ver. Esto dalle alento hasta os mortos, lle dá. Te vai. Pero sobre todo o que ten Manolo no seu pendello son kilos e kilos e kilos de auténtica merda. Que non, merda, que merda. Mira para aquí, mira o chan, vai, bótalle aí o chan. Espera bien, Manolo, Manolo, tú diste Estas son, atrapallada. non é atrapallada, son cousas que me fan falta. Vale, pero ver. Manolo, para que queres ti isto, Manolo? Eso era para cando estaba de albañil, para encintar. Para que queres tanta As caixa, caixas Manolo? son para sacar o esterco dos galiñeiros, para leválas nas caixas. E os cubos de aquí para que os queres? Hostia, porque os tiños que ter pousados en algún sitio. Está inutiliño de todo. Ai, Dios mío. Gas, Manolo, gas. Gas. Manolo dos Contos e Antonio Mosquera, que esperabades? Tiña que pasar todo isto. O demo fainos e le xuntanse, non? Dende logo que sí. Ten un jalpón impresionante, moitos metros, gustavo. Grande é. Como que é eso? Non che gusta mucho? Non, que ten aí? Por calladas aí, por qué? Eso pode ser unha chantarrería. Coincidistes unha vez con Manolo dos Contos? Vos aquí? no, aquí no. Xa me pensaba bien, si non diríades iso. No, Bueno, no. non ten moi ordenado. Para que é eso? Pero xa é unha Pero que porquería. ordenado vai ter? Se parece que ten o síndrome de Dióxenes. Sí. Pois eu ainda vexo bastante ben. Eu tamén. Eu vexo moi ben, realmente estou fascinado co ben que ten todo. Aparte sentamos cousas, temos cousas por si acaso. A vida enchémonos de cousas de por si acaso. E despois non hai por onde andar. Pois vai por onde Bueno, andar. para iso David, serven un pouco os jalpóns, non? David que trae a luz, pois se vai de noite matas rumas. Pero vos tedes jalpón bonito. Non é pequeno, Pero é bonito. Millo que eso está, Eu teño ben preparado. Pois tedes que presentalo ao concurso Jalpón Bonito. Non, Bueno. mira. Non, porque si gano, eu xente En carreira- me chaman mago. Mira, eu teño un amigo que, bueno, maior, que en carreira entraron ao jalpón, teño un jalpón, pero máis cheo de cousas hasta arriba, e entraron por a noite, escoitou o ruido, e dixo, Dios mío, estáme roubando. Entón entraron ali, aí a tombos e tal, e foi de noite ca linterna, e colleunos. Me fillo, se topas algo de valor, dimo a mí, porque eu levo toda a vida aquí e non atopei nada. Pero fixadevos que lagar tan fermoso ten, Pero mira tanta botella, mira. Bueno, esas botellas non, xusto me coincidía agora, pero tiñan aí unhas barricas Mira, e mira, un que lagar bonito. precioso, E leña É aí. moi criticable todo o que estamos vendo aí nese jalpón, pero Criticar é moi eu fácil. voulle mandar un bico á veciña de Manolo, porque ao fin e ao cabo Manolo é usufrutuario.
o jalpón é da veciña, que yo Ainda deixa por riba, utilizar ainda por a riba. Manolo. Bueno, compartir e vivir. Que maravilla. Pois, primeiro candidato de jalpón bonito, este jalpón. Se os superades, xa sabedes. Mandádenos fotos, vídeos, nos imos alí e concursades en jalpón bonito. Nunca se sabe quen pode gañar. Ben, arrancamos esta mesa de retar falando do cruise